Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Bueno, vamos a seguir traballando e neste caso vamos a poñernos un pouco a recordar o que xa supoño que fixerades o ano pasado da audición dos diferentes intervalos. Xa sabemos como é o número de semitonos de cada un dos intervalos e agora teríamos que recordar moi ben como sonan esos intervalos. Entonces, en este caso, este vídeo vai ser para os intervalos de segunda maior, segunda menor, terceira maior, terceira menor, cuarta xusta e quinta xusta, vale? Para iso hai truquitos onde nos asociamos esos intervalos a determinadas cancións que xa coñecemos. Seguramente vos teredes anotados na vosa libreta de linguaxe musical 1 do ano pasado algún deses trucos, pero vamos a recordalos, vale? Porque na seguinte semana posiblemente fagamos un exercicio de dictado de esos intervalos, así que tendes que prestar moitísima atención, vale? Vamos a empezar coa segunda maior. E soa tal que así. Ascendente e descendente. Vale, para ascendente poderíamos utilizar o truco de mami, compramos unas botas, mami. Aí temos a segunda maior, ascendente, e para a segunda menor, perdón, para a segunda maior descendente sería ahí va, ahí va, ahí va, ¿vale? Tarirarán, tararararararán. A coñecedes de sobra. Vamos coa segunda menor, ¿vale? Vale, a segunda menor soa así. E a descendente soa así. Entonces, para a segunda ascendente en menor, segunda menor ascendente, sería o truqui sería o antigo reino de Galicia. Tan, tararán, tararararararán, ¿vale? Y a segunda menor descendente, que temos aquí, sería, por exemplo, para Lisa. Para Lisa de Beethoven. Continuamos coa terceira maior ascendente. Sí, si vamos por cada unha das notas. A terceira maior ascendente sería como a primeira parte da re e fa, ¿sí? E a terceira maior descendente podría ser vai tú pra casa dela, vai tú. Vamos a continuar coa terceira menor ascendente. E nos vai recordar con un pouco de nostalgia esas campanas que escoitamos sempre dentro de trazas desde a noite con Negra Sombra. Ese sería para a terceira menor ascendente. E para a terceira menor descendente sería hey you, tararara, tararara. Preciosa canción dos Beatles. Bien, continuamos coa cuarta xusta. Y aquí tenemos una canción que todos recordaremos. Yo soy aquel negrito del África tropical. ¿Sí? Cuarta xusta para a cuarta xusta ascendente. Y para a cuarta xusta descendente, tan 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 tara, tira tira tira, etcétera, etcétera. Himno de España. E por último temos a quinta xusta ascendente. ¿Sí? A quinta xusta aparece en mogollón de músicas para documentales de natureza. Se vos fixades un pouco nesos documentais maravillosos que seguramente en estas semanas de confinamento estades vendo para non sentirvos tan exclaustrados,
Fixadevos un pouco na música destes documentais e veredes que aparece moitísimo este intervalo de quinta xusta. Pois para a quinta xusta ascendente temos, por exemplo, a Guerra das Galaxias. Tan, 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 tan. Tamén podedes ver todas as películas de a Guerra das Galaxias que xa vos chega para todo o confinamento. Bueno, e para a quinta xusta descendente temos a melodía dos Picapiedra. Tan, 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 tararararirarirararam. E ata aquí os intervalos desta semana. Así que escoitade moito para telo super claro e a próxima semana poder facer o ditado de intervalos, vale? Moitísimo ánimo, moita forza e nada, intentar disfrutar o máximo que poidades. ¡Mua!